Marineros y sus familias, las que viven de la pesca del cerco, se convirtieron en noticia antes de que finalizara 2015 y siguen siendo noticia en este inicio de 2016. Los hemos visto acampados en San Caetano, en manifestación y también encerrados en ayuntamientos. Han sido 3 meses largos, intensos, de reivindicaciones. Han protestado así por las consecuencias de aquel cambio de reparto de las cuotas de capturas aprobado por el gobierno hace unos 2 años. No era un reparto equitativo entonces. Los barcos pequeños, los que viven de la pesca, de la xarda, del xurelo, por ejemplo de la sardina fundamentalmente, salían entonces muy perjudicados. Lo advirtieron los armadores y los marineros entonces y lo siguen haciendo en estos días. Sigue siendo un reparto que fomenta el desequilibrio entre la flota gallega y la vasca y la cantábrica, con lo que eso supone para el futuro del sector en Galicia. Los barcos pequeños apenas tienen posibilidades de pescar. Este jueves pasado, volvían de Madrid con las manos vacías. El Ministerio les ha dejado claro que no puede cambiar nada bajo el pretexto de que el Gobierno está en funciones. Y alega este Ministerio que la mayoría del sector da por bueno el reparto aprobado. No opina así ni mucho menos lo que es el sector, al menos la mayoría de los armadores gallegos. Las cuotas asignadas priman a los barcos de gran porte. La Asamblea de la Asociación de Armadores de Cerco de Galicia, ACERGA, que representa al 70% de la flota, hablamos de 120 barcos, ha decidido mantener al menos de momento el amarre de los barcos. Sigue también la acampada frente a la sede de la Xunta en Santiago. Mañana lunes la Junta Directiva de ACERGA, de la asociación, va a volver a reunirse y va a decidir nuevos pasos a seguir. La Asamblea, el pasado viernes, aceptó el mínimo de cupos planteado por la Consellería do Mar para los barcos pequeños que no tienen cuota o que la tienen pero muy escasa, casi insignificante. El reparto se haría por tramos en función del tamaño del buque. Esa es la propuesta lanzada por la Xunta de Galicia. Lo aceptan los armadores así, pero siguen advirtiendo que no piensan dejar de lado sus reivindicaciones, esa reivindicación máxima de que se haga un reparto de la pesca por tripulante y barco, que se anule el reparto anterior. De ahí dice que no se van a apear. No hay renuncia a la reclamación de que se anule ese sistema, ese modelo de reparto de las cuotas. Y así están las cosas, señoras y señores. Este próximo martes se van a cumplir 3 meses intensos de amarre, 3 meses, por tanto, sin ningún ingreso, además de lo que venían ya arrastrando de antes en cuanto al tema económico. Su situación es cada vez más difícil. Hoy en el Coruñés Opina hablamos de mar, hablamos de pesca, hablamos del derecho a pescar, de que el mar siga siendo un bien común y no una riqueza que vaya quedando pues privatizada o en manos de los grandes, como ha ocurrido con otros bienes comunes. Les presentamos a nuestros invitados aquí en los estudios de Radio Coruña Cadena SER. Empezamos por el presidente de ACERGA, de esa asociación de armadores de cerco que representa a la mayoría, a los pequeños y medianos, para entendernos. José Blanco Agraso, muy buenos días. Hola, buenos días a todos. Muy buenos días. Andrés García lo conocen seguramente, que ustedes de escucharlo muchas veces en esta emisora y en otros medios de comunicación, porque hasta ahora es uno de los portavoces principales de ACERGA, es el asesor legal de ACERGA, de la asociación, y además es el patrón mayor de la Cofradía de Pescadores de Sada. Hola, señor García, muy buenos días. Hola, buenos días. Buenos días, Andrés. Marcos Salfeirán, armador de un cerquero, del barco Sazón, con base en A Coruña. Hola, Marcos, muy buenos días. Hola, buenos días a todos. Carlos Pose, patrón, marinero, del San Adrián do Mar, con base en Malpica. Hola, Carlos, muy buenos días. Hola, buenos días, buenos días. Muy buenos días. José Luis Blanco Dans, alias Romero, así lle coñecen. Armador, está, a piques ou esperando xa estrenar o seu barco que leva por nome Olnadi, vale? Olnadi con base en Sada. Hola, que tal, Romero? Moi bons días. Bons días. Maite García, armadora do cerqueiro do pesqueiro Gaviota, con base en Portosín. Maite, además de armadora, é redeira. Hola, moi bons días, Maite. Hola, buenos días. Buenos días. Chus Lago, armadora del Novo Baloeiro, con base en Vigo. ¿Qué tal, Chus? Muy buenos días. Hola, buenos días. Buenos días. Gracias a todos por vir aquí a radio para, intentar ter al menos a visión, pues eso, de armadores, de mariñeiros, de familias de armadores e mariñeiros,
dos patrós que están vivindo, nos comentan un día si outro non, pois unha situación difícil e que insisten que a súa reivindicación é máis que xusta. Queríamos ter tamén, lóxicamente, todas as partes para o debate, porque é o obxectivo deste programa aquí en Radio Coruña Cadena Ser, pero o Ministerio a última hora do venres pola tarde chamounos e nos dixo que non era posible intervir neste programa, pero bueno, en todo caso que estaríamos a disposición ao longo da semana, pero neste programa en concreto que non podía ser. A Consellería do Mar sí que vai estar a través do seu xefe do gabinete. Escoitaremos a versión da Xunta de Galicia. E outra cousa, tamén chamamos a Asociación de Cerqueiros Galegos, digamos que os grandes, os buques grandes de gran tonelaxe, pero están como desaparecidos, non contestaron en ningún momento a nosa chamada, nin correos, nin nada. Quero dicir, que quede sentado, ben sentado, que foron tocadas todas as teclas para que estiveran representadas todas as partes neste programa. Dito isto, por que non lles vai o plan de xestión da pesca do cerco para este ano, principalmente? A ver, presidente da Cerga, José Blanco, por qué? Hola, bons días. Primeiramente, gustaríame darlle as gracias ao alcalde da Coruña polo outro día o comportamento bo que tuvo tanto cas mulleres como cos mariñeiros que estivemos aí encerrados no ayuntamiento. E claro, porque sempre molestamos, que nunca cando hai un encierro, pois nunca é cómodo para a xente que traballa, e por iso, pois antes de nada, gustaríame darlle as gracias ao alcalde. E para empezar o tema, pois estamos reclamando, levamos 2 anos reclamando que consideramos que é un reparto xusto que pedimos. Queremos que todos os mariñeiros sean de primeira, que non haga de primeira máis de quinta, porque desta forma os que usted acaba de dicir que non queren asistir aquí a dar a cara, polo menos a dar a cara, pois son de primeira especial, pero é que despois vanos quedar de quinta o resto. Entón nós queremos, como todos nós cando empezamos, que eu xa teño os meus anos, e levo 35 anos no mar, cando empecé o primeiro barco, tiña os mesmos direitos que tiñan os demais. Justame que esta xente que empeza, que son todos novos emprendedores, estes que tanto presumo o goberno do PP, de que hai que axudar aos novos emprendedores, que cheguen, polo menos, non máis, pero polo menos no sitio que estou eu. Eu tiña un barco de 26 metros, tiñanos todos os cupos iguales de 6.000, esos que lle chaman os privilegiados, que son os que teñen 300.000, tiñan os mesmos direitos que a miña, chegamos todos aos mesmos barcos. E esta xente ten os mesmos direitos. Ten os mesmos dereitos, como non, pero non é así, señor García Andrés. E non é así porque, a ver, pasaron 2 anos despois da aprobación de aquel reparto e estamos como estamos. Ben é certo que vostedes, dende a Cerga, insistiron moito en que isto iba a traer unhas consecuencias. Que consecuencias 2 anos despois da posta en marcha dese novo modelo de reparto? Bueno, as consecuencias hasta ahora son mínimas porque a Cerga está facendo de ONG con barcos como o do presidente, que teñen unha cuota casi tan grande como os outros, e aportan para que os pequenos poidan pescar. Non os pequenos, os que non teñen cuota. Pero se isto non fose así, estaríamos falando de que ahora mismo o 30% da flota galega xa non existiría. Este é o gran problema polo que pelexamos. Aquí se fixe un reparto discriminatorio, porque é discriminatorio, a un ben común como é a pesca, non ten as mesmas oportunidades de acceder ao recurso un barco que outro. Nós o que estamos reclamando a igualdad, polo menos, de oportunidades de acceder ao recurso. Un pescará máis, outro pescará menos, como ocorreu toda a vida, pero todo o mundo ten que ter a oportunidade de pescar. E se isto non se varía e non se dan conta que hai que varialo, xa non sabemos como reclamar este cambio, porque non fan máis coídos sordos, pero que nos estamos xogando é a supervivencia de máis do 30% da flota de cerco galega, que vai a desaparecer, cas consecuencias que traerá para a costa galega, para os povos costeiros. Nos chegamos ao 30% da flota do cerco en Galicia, esa flota tan importante para o sector da pesca en Galicia. Marcos Alfeirán, a ver, falamos de necesidade de un reparto equitativo, porque o reparto actual, con ese sistema, establecido polo Ministerio, que supón, por exemplo, para un barco como teu, como o de Romero, como o de Carlos, etcétera, etcétera? Que supón na práctica ese reparto? A ver.
na práctica supón que o reparto pois salimos moi perxudicados. En que? A ver, en que? Nas posibilidades de pesca. Para que entenda a xente que non é do mar, E sabes? canta cuota que tes? Sí, nas posibilidades de pesca. Cando empezamos ao mar, nos compramos o negocio, compramos o barco, empezamos ao mar ese ano, no 2011, con todos os barcos tíamos as mesmas posibilidades de pesca, como a toda a vida. Levamos 32 anos con ese mismo criterio. As cuotas eran do Estado, porque é un ben común, son un ben común de todos os españoles. Entonces, pois o que facía a Secretaría Xeral de Pesca era un plan de xestión do Cantábrico Noroeste, con que todos os barcos saían a faenar con todas as mesmas posibilidades de pesca. Ahora, dentro do ano 2012, que fixeron este reparto, pois eses criterios pois están otorgando a xente pois un dereito a pescar, están privatizando o mar. Entonces, pois no meu caso, no noso caso particular, pois eu tería 2 días de traballo, cando antes tiña 150 días, que éramos todos iguais. Pois agora temos 2 días de traballo de mar. Como a min, somos en toda a asociación 48 barcos así, afectados. Entonces, pois, lóxicamente, nós o que queremos é que todo volva a como estaba, porque o que fixo este criterio, o que fixo este reparto foi dividir a flota, darlle uns dereitos que non lle pertenecen, dende logo, a ningún pescador, nin a ningún armador, porque os dereitos son de todos os españoles. Pero, en que cabeza cabe que se faga un reparto estableciendo ou fixando só 2 días de traballo? Incomprensible. Ou é unha lectura parcial do reparto, Marcos? Non, é unha lectura parcial, sí que é unha lectura parcial, porque a lectura completa quere dicir o desguace total da flota de todo o Cantábrico Noroeste. O que se empezas a ler a folla de ruta do Partido Popular presentou en Bruselas, a Unión Europea, ao largo de 40 anos, ti si vas a pensar entre 40 anos que non hai pesca extractiva, queren meter a acuicultura, salmóns, todo o que sea, queren quitar a pesca extractiva toda do mar. Entonces, claro que collen a cabeza deles, teñen todo vendido, teñen todo estudiado, pero están dando con as persoas que temos ganas de traballar e que isto non o vamos, desde logo que non o vamos a permitir. O ben común de todos os españoles ten que seguir sendo de todos os españoles. Que estamos falando entón, Andrés, José, Marcos, Carlos, José Luis, Maite e Chus, de unha planificación e unha estrategia moi clara dende a Unión Europea, respaldada polo goberno central, non sei se pola Xunta, ata agora dende logo non dou ningún paso que levará a pensar que acompañaba ao sector a estas reivindicacións, pero en fin, unha estrategia dirixida a que ao final sexan os grandes o que dominen a flota, como pasa, por exemplo, en Noruega, cas grandes pesquerías, etcétera, etcétera. É así a cousa? Sí. Co sacrificio unha parte importante da flota galega, neste caso? Pregunto. Totalmente. Somos os que quedamos en el camino. Somos los que quedamos en el camino porque a ver, con 2 días de trabajo, con 4 días de trabajo, con 15 días de trabajo es imposible sacar adelante una empresa, y eso está más que demostrado. Creo que no hay que dar cifras ni nada, son empresas que no son, entonces no salimos adelante, no salimos, quedamos atrás, pero bestialmente. Carlos Romero, adiante. Carlos Posé. Eu penso o mismo que Maite, vamos quedar no camiño. A maioría dos barcos vanse desguazar, a maioría dos mariñeiros non van ter onde traballar, porque é un sector no que non hai paro, ou se hai un pouco, pero depois si vai haber. E vamos quedar os mariñeiros todos, vamos quedar sin ter onde ir, con xa unha certa edad, sin saber outra cousa, outro oficio, máis que andar ao mar, e non vamos ter posibilidades de nin de ir a outro chollo, nin de ter barcos para poder embarcar. É dicir, 2 días de traballo con 20.000 kilos de peixe para andar son 10-15.000 euros para un ano. O sea, a xente se fala en euros, ao mellor entende mellor que en kilos. Antes como se organizaba un cerqueiro, un barco normal, digamos, para entendernos, pequenos, medianos e non dos grandes. Como se organizaba o que era a campaña, e agora como ten que facer? Carlos, por exemplo, no teu caso. Na campaña non se organizaba, organizábase dependendo das fechas
do ano, pois hai unhas veces que vale máis unha especie que outra, pero quer dicir que o mar non é como se tes unha finca, plantas patacas, sabes que naquela época vas buscar patacas, non. Ti base, unhas veces vai a haber sardiñas, outras veces vai a haber xurelos, outras veces vai a haber xardas, e cando hai esas especies, pois collíalas, respetando uns cupos que na comunidade autónoma galega tiñamos estipulados, que nosotros regulábamos para non ir a sobrepesca, nin que caeran os precios, e respetando esos cupos, todos os días que podías pescar, pescabas dunha especie, de outra especie, sardiñas, xurelos, xardas, cabalas, o sea, o que fora. Agora non, agora vas po mar, se non hai sardiñas, non hai xardas, non hai anchoas, e non nos dejan pescar xurelo, e o xurelo te se ocupa agotado, pois tens que ir ás pinas. Vas ás pinas ou vas ás rabizas para facelo cocido, porque outra cousa non podes ir. Chus, mira, a prova de que todo o que estamos dicindo é así é que no ano 2015 o goberno de Asturias denunciou esa lei desa xestión que estaban facendo de palar históricos e os tribunais deronlle razón, pero que no 2016 o goberno, coa súa prepotencia e que quere seguir esa folla de ruta, fai un corta e pega a mesma lei, é dicir, eu fotocopio a lei, volvo a quitar un de decembro e aí teño, non he cambiado nada. Cando hai tribunais que han dito que iso é ilegal. Iso dache unha prova de a falta de querer resolver o problema. Hai esa folla de ruta, é dicir, aquí temos que desguazar barcos, aquí temos que seguir ese sistema que queremos e aí está. É dicir, como é normal que eu quite unha lei e un tribunal me diga que non é correcta e volvo a quitar outra vez? É que iso non ten moita lógica. Efectivamente, Asturias levou o tema aos tribunais e gañou, digamos... Perdón, a Cerga tamén o ten. Que quería preguntar? Nós temos recorrido a esa orden, o que pasa é que non sabemos a razón pola cal o noso recurso aínda non saliu. Que eso yo preguntamos ao abogado, hasta o abogado se extraña, pediu explicacións, non se lle dan, pero é que a Cerga tamén recurriu esa orden, igual que vai a recurrir esta. Eso é o que hai aquí. Un goberno que, como fomos a Madrid, que non se di que un plan de xestión está funcionando correctamente, cando se lle dixo tamén que non é así, porque se estuviese funcionando correctamente, nin Asturias nin a Cerga recurrirían a ese plan de xestión. Fai oídos sordos, sigue a súa folla de ruta, como din, eu non sei xa si tamén, que conste que creo que o que se busca tamén é desguace de flota, pero que aquí hai un error de cousas. O goberno tanto español como a Xunta de Galicia o que teñen é que pelexar por traer cuota para adaptar a flota que hai, porque a flota é traballo no mar, é traballo en terra, é vida nos povos, nos portos, en todo. En cambio, o que quere facer é adaptar a flota á cuota. O sea, hai pouca cuota, vamos a desguazar e vamos a hundir un pouco máis a Galicia na miseria. Eso que está é o que plantexan, é o que non llevemos a explicación a isto. Porque por moito que digan e desdigan e digan e lle den voltas, nos estamos xogando o futuro, volvo a repetir, o futuro do cerco galego e, por tanto, o futuro da flota ou da costa. Non vaya a ser que vaya a pasar como ocurriu co naval, que se desguazou o naval, se destruiu totalmente por culpa do tax leaks, famoso, e resulta que agora din que é ilegal. E agora que pasa con esos miles de postos de traballo que se perderon? Bueno, pois estamos na mesma tesitura, porque ao final nos sabemos que a nosa reivindicación, vamos, é legal totalmente, en algún momento a ganaremos, pero estaremos aquí. Eso é o que hai que preguntar, si vamos a estar aquí. Está claro entón que este plan de xestión de 2016 vai ser recurrido por a Cerga. Sí, sin duda. De acordo. Romero. Vamos a ver, lo que din máis ou menos meus compañeiros, está todo fundamentado, aquí non hai películas, nin hai tal, son todo feitos. Digo isto que quede moi claro, porque moitos medios de comunicación nos están como facendo parvos, que nós non contamos a verdad, que isto non é así, que isto non é asao, e todo isto, os números están encima da mesa, cantan. O propio goberno non está facendo nada por nós, porque di ahora mismo o goberno central que non está en funcións, non? Vamos a ver. Está en funcións. Perdón, que está en funcións, que ahora mismo non pode facer nada. Ben, pero isto está de hai 2 anos. Que leva 2 anos en funcións? Ou
Aproveitou a sacar ali rápido. Exactamente, antes de que deixa de ter as funcións. A conselleira, non sei cando saliu da escola, da universidade onde saliu, era bióloga ou é bióloga. Despois deso, pois, estuvo de delegada territorial en Vigo. Despois estuvo de presidenta ou directora general de innovación. Despois foi conselleira e ora está no Parlamento. Eu creo que a señora lle gusta ascender. Nos non tratamos de ascender, pero sí polo menos que nos deixen poder continuar como estábamos hasta ahora, porque facer un barco ou comprar un barco non é coller e dicir vou comprar un jersey, non me sirve o tiro, é moito menos parecido. Eso é moi complexo, con todo o que leva personal, redes, aparellos, redeiras, é moi complexo todo, e todo isto require uns gastos. E se eu agora me meto, ou o compañeiro Marcos, que se meteu a un barco que comprou nunha zona diferente, pero é Galicia, nunha zona diferente a Galicia, da que ele habitualmente pesca, non ten históricos para pescar, porque o barco pescou abaixo, pero se o barco é legal, ten o censo de flota pesquera operativa, ten todos os permisos ao día, é un barco que no seu día o que o fixo pagou para construir e facer e todo eso, ese barco é legal en Galicia. E se ese barco Marcos o comprou en Bueu, en Camariñas ou donde fora, ten que valer para toda Galicia. A nosa conselleira nunca estuvo, por moito que diga, nunca estuvo na intención de defendernos, porque claro é que non o vemos. Cando pasa unha cousa deste tipo, cando hai algo deste tipo de que ela polo menos debería de abogar algo por nós, os asturianos van a unha reunión, van a unha asamblea, van a unha xunta e van co seu goberno detrás, que os apoia. A Madrid este xoves estuvo a... Esa é a diferencia dos resultados. O secretario xeral. O secretario xeral estuvo ali. Con nós nunca temos ese apoio detrás, sempre temos a contra. Nos vamos ali, parecemos os malos. Imos a ver cal é a versión de todo isto da Consellería do Mar. Xefe do gabinete, Antonio Basanta, moi bons días. Hola, bons días. Estaba escoitando vostede, verdade? Sí, estaba escoitando atentamente. E que lle parece que valoración fai do sentir de moitos armadores mariñeiros do cerco? Pois eu sentir... a actitude que mantivo a Xunta de Galicia ata agora. Pois eu respeto totalmente, pero teño que diferir, eu creo que nese estudio, ou en liña comunicativa, teñen xente que estivo na reunión do pasado xoves en Madrid e teñen que dicirles que ali houve un representante do goberno galego, que era outro director xeral, como de Asturias, e que foi precisamente quen fixo unha proposta, eu creo que importante para a flota. Xa sei que para eles non é definitiva, pero sí que creo que é importante que se condone a sobrepesca que se practicou o ano pasado. Co cal, a partir de aí, creo que ese aspecto queda un pouquiño en solfa, non? E a partir de aí, pois, como ben decían, a Consellería, pois eu non sei se estar a favor ou non, pero que desde o ano 2009 medren as cuotas, que é algo que está aí, se pode comprobar en papeles, repito, en papeles, no Diario Oficial das Comunidades Europeas. Cando falamos cos papeles por diante. E, sobre todo, cando este goberno, que, como ben din, agora mesmo está en funcións, toma as rendas das responsabilidades de xestionar a pesca, dícese que o reparto, que en aquel momento pactou outra xente, outro goberno diferente, se lle saca unha parte da cuota á flota de arrastre para darlle ao cerco, pois daquela xa estaba este goberno. Cando, ademais, este goberno chega ás súas responsabilidades e se atopa con unha sanción por sobrepesca de xarda nos anos 2009-2010, repito, con outro goberno, e se pon derriba da mesa toda a forza negociadora que Europa para que se flexibilice ese pago e se evite que en algún ano mesmo puidéramos quedar sin a posibilidade de pescar xarda, pois tamén eso se fai desde un goberno que está agora en funcións. E eu creo que a partir de aí, con todo o apoio da Xunta, con esa proposta que se fixo o pasado martes tamén, que se referendou a maiores o pasado xoves en Madrid, e están derriba da mesa, pois a situación, desde logo, pode mudar un tanto. Eu pensei que, polo que teño entendido, e porque se le valido estes días, pois a Cerga non acaba de ver unha solución definitiva, pero sí que esas cuestións pois están derriba da mesa, deben ser valoradas, e como tal, pois eu creo que poden axudar ao traballo da flota.
Señor Basanta, por que agora sí unha proposta que recolle parte das demandas da maior parte dos armadores os mariñeiros, por que agora sí e antes non? Porque a Consellería do Mar, dende que se aprobou este reparto de cuotas, manifestaba que o reparto non perxudicaba ao sector, que eran os armadores os que tiñan que planificar mejor. Por que agora sí e antes non o vían así? Pois mire, vou dicir unha cousa, e eu creo que aí tamén volve a haber xente que estivo presente nas primeiras reunións aló por xaneiro de 2014, cando acababa de salir o reparto, no que a Ferga, por moito que diga, estaba presente a través dos seus representantes, no que a Ferga, por moito que digan, hai un papeliño que di que defendían esa cuota individual e estaban a este goberno que hoxe está en funcións a enviar ese reparto individual. Saben que naquelas reunións se propuxeron dúas cuestións fundamentales. Unha, que se había datos que non foran achegados, se puidesen achegar, e dúas, que se fomentase unha bolsa para aqueles barcos que menos tiñan, que era a proposta que agora está encima da mesa, e que se fixese e se levase adiante. Por unha parte, unha non se considerou, e a outra cuestión quedou no limbo durante estes 2 anos. E eu esa pregunta tamén ás veces me formulo a mí mismo e non la formulamos na Consellería. Cree vostede que a Xunta de Galicia defendeu e acompañou a maioría do sector da flota do cerco neste tempo, con este problema que se suscitou con o novo reparto de cuotas, señor Basanta? Non a maioría, defendimos a todo o cerco de Galicia e ademais temos que dicir unha cousa. Cando se fala de propostas hai que ver como salen esas propostas para Galicia. E nos dixémolo, hai unha proposta de riba da mesa feita para un tipo de reparto que, como ben dixemos, naquele momento había que votar os números e Galicia perde o 20% da súa cuota. Co cal, eu creo que a hora de debemos defender todo o cerco e, sobre todo, ver tamén que implicacións pode traer para todo o sector pesqueiro galego. Eu creo que nesa liña foi na que estivemos traballando e na que votamos tamén os números. Votaron os números de a Consellería do Mar a través do seu xefe do gabinete, señor Basanta, pero o que queda, al menos meridianamente claro, é que todo parece que camiña a defender as grandes pesquerías, non os barcos, as grandes empresas do sector do cerco. Asturias traballou de outro xeito a hora de defender políticamente o sector, que Galicia, polo menos eso é o que din os armadores e mariñeiros que traballan e viven de 120 barcos aquí en Galicia, que son moitos. Pois, mire, vou dicir unha cousa. Se fala de grandes pesquerías na que todo o sector do cerco ou prácticamente todo, eu diría que o 99,9% son empresas familiares, pois entón eu creo que temos o concepto erróneo de grandes pesquerías. Isto non estamos a falar nin de pesca nova, nin de pesca puerta, nin de fandicosta, nin de ninguna gran empresa. Estamos a falar de todas, e absolutamente todas, son empresas familiares e tanto os barcos que teñen máis GTs como os que teñen menos GTs. Temos que recordar que en cuota individual tamén hai barcos con cuotas moi escasas e temos que recordar que hai cuotas tamén ínfimas para o tamaño dos barcos, como se lle dixo outro día e se lle recordou na propia reunión no País Vasco e tamén en Cantabria. Agora ben, se o que se fala é de que Asturias fixo unha defensa no xulgado para tumbar un plan de xestión e o tumbou por un defecto de forma e non por cuestión de fondo do propio reparto, pois entón estamos faltando, digamos, a verdade polo menos na metade. E sobre todo, eu, e sin entrar a discutir cales son as cuestións ou cales son o fondo, cal é a capacidade de negociación de cada goberno, desde logo este goberno sí que sabe que lle aportou a Asturias documentación e argumentos para defender unha subida das cuotas este ano, sí que sabe que en Asturias durante este último ano se perdeu un 20% dos GTs da flota e sobre todo nese sentido o goberno asturiano tamén sabe
porque noutro momento houve outro goberno que fixo un reparto que perjudicaba o cerco en favor de outras artes, co cual eles tamén saberán cal é o seu fío argumental e sobre todo cales son as súas accións. Din os armadores que detrás de todo isto, ao final, está unha clara intención como de seguir as directrices que marca a Unión Europea e primar, pois eso, as grandes empresas, as grandes pesquerías, porque, sabemos que igual determinadas especies non son suficientemente valoradas e como, por exemplo, en Noruega acaban, pois eso, convertidas en fariña, non? Dende a Xunta, ese prisma, esa visión do asunto tamén se contempla, se defende suficientemente, se loita contra esa posibilidade para que non acabe no desguace a maioría dos barcos do cerco, señor Basanta? Mire, eu só vou a dicir unha cousa. O que non nos podemos deixar guiar nunca é por clichés prefeitos. Cando falamos de Noruega, de Islandia, das Islas Feroe, de Holanda ou mesmo de Escocia ou Irlanda, temos que decir que a parte que vai sobre todo a fariña é parte de pequenas pelásicos ainda máis pequenos que o chicharro e a xarda, o capelín, o espadín e todas estas especies das que sí que dispoñen dunha importante cuota. Agora ben, só temos que recordar unha cuestión. Unha parte importante do problema da xarda neste caso é a venta a mercados internacionales e para consumo humano. E temos que decir tamén que unha das principales queixas deses países era que España había entrado neses mercados. Nós, desde logo, que a nosa forza competitiva vamos a ir a todos os mercados que faiga falta para vender o noso produto, para xerar valor engadido e, sobre todo, para fazer vivir a nosa frota. Pero vou a decir unha cousa. Desde logo, Galicia leva feito un importante esforzo na adecuación da súa flota, leva perdido moitas unidades, leva feito importantes esforzos de familias e sobre todo de mariñeiros para que a súa flota continúe, pero os datos están tamén de riba da mesa e o problema é para quen defenda esa tese que eu son partidario e eu creo que todo o equipo da Consellería é partidario e ademais creo firmemente, por si non estaría aí, é a continuidade da pesca galega. E teño un dato: no ano 2014, no ano 2015, medraron as descargas de peixe fresco en Galicia, consecutivamente, co cal eu creo que queda un tanto desmontado ese argumento. E, desde logo, grandes empresas, pois se falamos da pesca galega en todas as súas dimensións, e se sacamos simplemente a flota internacional, que faenan aguas internacionais, me enseñan atuneiros, palangreiros de superficie e grandes arrastreiros, o resto corresponden a empresas familiares como a miña, repito, como a miña, que a base de esforzo, de salir dun pequeno barco de madeira, se compraron barcos de ferro, se compraron barcos máis grandes e se foi salindo adiante. Conozco a experiencia que estaban contando, non porque a lean un periódico ou porque a escoite nunha radio como a vosa ou porque a vexo na televisión, sino porque a vivín. Entón, desde ese punto de hora, eu son un firme convencido de que a pesca ten que seguir. Permite que lle saúden dende aquí, desde os estudios, algúns dos convidados, señor Basanta? Sí, por suposto. Estupendo. Andrés García, Marcos. Hola, Basanta, bons días. Fálelle Andrés García. Sí, señor. Conocemos, non temos. Sí. Bueno, eu quero decir unha cousa, vamos a empezar por esta reunión de Madrid, na cal, si é certo, no seu momento yo recoñecimos a Secretaría, xa que non nos, a Consellería que non nos juntamos, de que deu un paso adiante con esta proposta que presenta. Chegamos a Madrid, a parte desa proposta se presenta tamén que non se nos sancione por sobrepesca. Bueno, eu vou dir unha cousa, se levamos 2 anos con este plan de xestión, é a única flota que ten problema para xestionar pola escaseza de cuota que ten é a da Ferga, Galicia. Se reconoce ese problema, por que non se lle pon solución? E non un mal parche, porque resulta que sobran xurelos, non se consumiu a flota ou a cuota de cerco de xurelo, non se consumiu, sobran xurelos, e a Ferga leva con problemas este ano, me vou a referir este ano, desde o mes de xuño na 8C, desde outubro na 9A. O único que conseguimos en Madrid foi un parche. E nós non queremos parche. Isto tedes que darvos conta bastante que hai que poñer unha solución definitiva. Non se me pode tampouco decir, ou non se nos pode decir que Galicia vai a perder o 20% da cuota.
Galicia somos todos, e aquí estamos ao 80% que non perdería un kilo dese 20% que decides que se vai a perder. Quen o perde é o que o ten. E o que o ten non o vai a perder. Vai a ter exactamente a mesma opción ao recurso que os demais. E as remais, ao ser un barco máis grande, vai a levar máis. O que non pode é facerse ca cuota. 9 barcos galegos non se poden facer co 50% da flota ou da cuota de Galicia. Señor Basanta. Sí, eu por partes. Empezo polo final. Cando me di Andrés que non vai a perder, os números están botados. E eu digo simplemente, os demais barcos tamén contan con tripulantes, non só os galegos. E cando se di que non se perde, eu simplemente poño un exemplo. Zona 9A, de Fisterra hacia sur, aproximadamente de Fisterra, desde Milán. Temos o 97,8% da cuota. Si solo compartimos esas zonas co resto da flota de Cantábrico Noroeste e temos o 34% dos tripulantes, pasamos do 97 ao 34. Eso, donde o que é medible non é opinable. E iso eu creo que os números están botados. E a maioría ten que tamén entender que Galicia e nosotros, como goberno, ten que gobernar para todos os galegos e defendendo os intereses de toda a pesca galega. Bien, punto 2. O parche que falaba Andrés. Eu pensei que son parches, e todo poden ser parches, pero cando un barco fai algo, primeiro hai que meterlo parches, porque senón non flota. E despois poñernos a achicar. Pero esa proposta que se facía, eu creo que son dúas propostas importantes que estaban sempre derriba da mesa e que neso temos que traballar. E cando me di que só os barcos da Ferga teñen ese problema de xestión porque teñen pouca cuota, puxémoslle o exemplo en dúas reunións. Cofradía de Cambados ten 7, 8 barcos en xestión conxunta dentro da propia cofradía. Repito, 8 barcos pequenos, tamén como 40% que ten a Ferga, que non chegan a 20 GTs. E eses barcos teñen unha cuota que non chega siquiera á media da que ten a Ferga. E conseguiron chegar a final de ano. Co cal, tamén temos que valorar esas situacións e poñelas en comparanza para intentar facer unha xestión. Marcos. Hola, Basanta, bons días. Buenos días, Marcos. Buenos días. Mira, só un par de puntos. Mira, desde que fixeron este reparto hai problemas, pero antes, verdad que nunca houve un problema? Pois mira, eu sei que sí que houve peches, que sí que houve dificultades, e sobre todo eu sei que daqueles polvos salían outros lodos, e véxase o caso da Xarda. E nese caso, no que estamos todos implicados, por moito que digamos, nesa sobrepesca, porque un cando revisa a lista e non se poden facer públicos os nomes, pero ve barcos con nomes e portobase en Galicia, tamén ten que medir que é o que estamos a facer, non? Entón, cando se dan problemas de sobrepesca, que agora están moito máis, digamos, pulidos ou sancionados por parte da Unión Europea, cando ve que temos un sistema de pesca olímpica no que nos facíamos pouco competitivos, e tú mismo co teu barco reconoces, cando dices, claro, pues un barco de 20 GTs ao lado de grandes barcos de máis de 100 GTs traballando no mesmo área de pesca, como diría meu pai, xa facíamos abondo con salirnos e intentar non quedar no preseiro. Basanta, mira, solo un apunte, mira. Verdad que non hubo, que non me respondiste, verdad que non, antes de que fixeran este reparto nunca houve un problema, nunca un mariñeiro saleu a calle. Outro asunto, en Galicia sempre salimos todos coas mesmas posibilidades de pesca, sí ou non? Sí, e entón eu fai unha pregunta. No, ahora porque hoxe teñen todos diferentes posibilidades de pesca. Déixame seguir a min. Claro. Basanta, mira, os barcos grandes, verdad que chegaron a barcos grandes porque todos íbamos coas mesmas posibilidades de pesca. Posibilidades e condiciones. Exactamente. Entonces ahora collesme con que Cantabria fai unha xestión conxunta, ao País Vasco fai unha xestión conxunta, e ben que Galicia fai unha xestión a súa idea. O sea, a Cerga fai unha xestión conxunta, e o resto colle individual, e moitos, como ben ti sabes, dentro da Asociación Cergal de Cerqueiros Galegos, fan unha xestión conxunta tamén. Aquí hai un problema grande, bastante. Aquí o que tendes que facer, desde a Consellería, Feijóo, a señora Rosa Quintana, ou quen sea, aquí tendes que meternos a todos no mesmo saco, facer unha
unha lei de extensión para toda Galicia, sea por trimestre, sea por mes, sea como sea, pero o que temos que facer é ir como toda a vida, todos xuntos, porque é a única maneira de que a flota galega non se desguace. Así está facendo o País Vasco, así o vai facer agora Cantabria, e así non o quere facer o goberno do PP en Galicia. O goberno do PP en Galicia, polo que eu estou vendo, e quere tirar a flota basanta. Ainda que lle poñades parches, os parches despéganse. Cal é a resposta da Consellería, señor Basanta? Cando sale a relucir xa as siglas dun partido, mal vamos, porque aquí eu creo que somos o goberno de todos os galegos e nesa intención estamos. Eu vou dicir unha cousa. Claro que os barcos grandes se fan sobre todo con barcos pequenos. Conozco moi pouca xente que chegara a un barco grande chegando directamente a él, incluídos os da miña casa, repito, os da miña casa. Pero tamén sei de moitos barcos que se quedaron tamén co pequeno. E eu nesa situación, cando se fala dunha norma de extensión, hai que saber, e hai que dicilo, e hai que reconocelo, que unha norma de extensión é unha norma dirixida á comercialización. E así está establecido, unha norma dirixida á comercialización. E neso saben que contan con todo o apoio da Xunta de Galicia para determinar unha mellora dos mercados e da valorización do peixe. Bien, esa é unha cuestión. Asunto Cantabria, asunto País Vasco, xestión conxunta, xestión individual, eu só tengo que dicir unha cousa. En Cantabria, ao final, quen se pon de acordo son os barcos. Eu repito, nós, como xunta, non temos cuota. Eu non teño cuota. Non teño nin barco nin cuota. Nin teño a posibilidade de obligar a naide a ir a unha xestión conxunta. Eso está así. Eso é así. E nós, desde logo, non podemos chegar a ningún barco e dicirlle métete nunha xestión conxunta. Eso é así. E ademais, en Cantabria, espera Andrés, igual en Cantabria e no País Vasco levan 2 anos. Si estamos en un coloquio e se trata de... Andrés, por favor, eu tratei de ser educado e respetar a túa palabra. Eu tratei de ser... Pero es que el tiempo pasa, perdona, Basante, el tiempo pasa, me llamo Maite, el tiempo pasa y aquí el único que estás hablando es usted. Vamos a ver, mi marido lleva en el mar desde los 14 años. Mi marido hemos vivido yendo de marinero, hemos vivido y hemos conseguido trabajando los dos ahorrar. A ver, el problema, no le deis más vueltas. Yo creo que el verdadero problema que hay aquí ahora mismo es que no nos estáis tratando como personas. Somos personas, somos familia, somos gente. Yo le quiero a mis hijos tanto como usted le puede querer a los suyos. Y yo quiero un futuro para mis hijos tanto como seguramente usted los querrá para los suyos, si es que los tiene, que no lo sé. Vamos a ver, lo que no podéis pretender es engañar a la gente y estar ahora diciendo lo que estás diciendo. Yo por educación te escucho porque te tengo que oír. Pero es que vamos a ver, le estás dando vueltas a algo que no tiene vuelta que dar. A mí y a todos los que estamos en las mismas condiciones que yo, porque en mi caso tengo 50.000, pero es que soy una privilegiada, porque hay quien tiene 20, hay quien tiene 18, hay quien no tiene 0 cuota. A ver, tantas tonterías, dejemos al lado colores, banderas y partidos. No mezclemos una cosa con la otra. Explíquenos cómo vamos a salir adelante estas familias que estamos hipotecados, que no nos dejáis salir a pescar para defender nuestro trabajo y que nos estáis arruinando. Eso es lo que necesitamos que expliquéis y que os dejéis ya de tantas vueltas y venga para aquí, venga para allá. Explicar de una vez de qué vamos a vivir. ¿Vale? A ver, señor Basanta, buenos días. Yo no tengo el gusto de conocerle, perdón. Y quiero que me explique usted, mi marido, que tiene un barco, que tiene 24 toneladas, con 9 hombres a bordo, ¿qué hacemos? ¿A qué nos dedicamos? Vamos 3 días al mar, luego nos ponemos en la Xunta, que nos paguen. Es decir, es una empresa. Tenemos todas las mismas oportunidades. ¿Y qué hacemos con 24 toneladas? Usted me lo explicará. Es decir, con unos préstamos. Hace unos años nos dieron un dinero para hacer unos barcos, para mejorar la flota, para la seguridad en el mar, para evitar cosas. Y ahora nos dan un dinero para que los deshagamos. ¿Pero en qué cabeza coge eso? ¿Por qué no utilizan ese dinero para hacer unos planes de gestión adecuados? Y, a ver, somos gallegos, somos ciudadanos de segunda. Yo le pregunto, a mí explíqueme qué hago yo con 24 toneladas, claro. Que tengo un barco, que tengo 10 hombres a bordo, que tengo cada 3 meses que pagar un crédito a un banco de un préstamo que pedí para tener una seguridad en el mar. Explíqueme. A mí no me importa todo ese rollo macroeconómico de cifras. Es que a mí no me importan los colores ni las banderas. A mí me importa el problema nuestro, ¿vale? Eso es lo que estoy diciendo. Yo no estoy hablando de otra cosa. Es muy fácil. Yo sigo diciendo, explíquemelo y cuando... Mire, se lo voy a poner muy fácil. Mire, esto es lo siguiente. Una familia que gana 400 euros al mes con 5 miembros y otra familia que gana 7.000 euros al mes con 5 miembros. La de 7.000 vive como Dios. La de 400 dice, ¿cómo pago el colegio? Eso es lo mismo que está pasando en el mar, ¿vale? Más o menos igual.
Eso, yo quiero que me explique qué hacemos, qué hago yo. Voy una semana al mar, ¿vale? Eso es mi problema. El resto no lo sé. Yo 15 días, señor Basteiro. Señor Basanta, xefe do Gabinete da Consellería do Mar, quere engadir algo? Andrés, espere. Pois eu esperaba que sí que me deixaran, porque eu escoitei a todo o mundo atentamente, con total educación, porque iso é algo que non se estudia na universidade, e hai unha cuestión. Eu claro que empatizo e podo empatizar con toda esta xente pois que pode estar pasando mal. Pero os datos salen da agregación de cada un dos barcos. Non se inventan no IGE ou non se inventan no INE. Os barcos salen da agregación, un por un, dos datos de todos os barcos. E iso é impepinable. E iso é impepinable. E a lei dos históricos sale da lei de pesca do ano 2001, coñecida porque se publicou no Boletín Oficial do Estado. E con eses datos de posibilidades de descarga de 6.000 kilos día, que como ben diga era unha norma de extensión e unha norma de comercialización tope de descarga, esa norma rexía para todos, para os 153 barcos que quedaban o ano pasado, para os 151 que quedan este ano, para todos. Pero mire, todos os barcos tuveron as posibilidades de pesca. Perdón, mentras falo eu, por favor. Sí. E eu claro que entendo que é difícil, pero por eso estamos intentando buscar esas solucións. E desde logo, se unha flota, eu repito, con un 52% hasta máis de cuota do ano pasado. Este ano volve a medrar. E co gasoil daquela polas nubes, porque iso é tamén impepinable. Salía adiante, quero pensar que agora poderá salir tamén adiante. E desde logo, os datos de descarga, que desde logo non se inventa nin Basanta, nin a xefa de servicio de análisis e registros, nin a inventa naide na Xunta, os datos de descargas que transmite cada barco nos dicen que se ingresou máis que o ano pasado. Eu só teño que dar ese dato. A partir de aí, eu que o viví os 2 primeiros anos que tuveron barco de Gran Sol na miña casa, que viñamos dun barco de madeira, tuvemos un ano, 4 meses, e o ano seguinte melloramos moito e pasamos a 3. E están aquí. Señor Basanta, en cuestión de segundos, por favor, cal é a súa mensaxe para esta xente que está pasando a situación que está pasando e que creo que non se inventa? Que ten que dicir así? Inventar, desde logo non acuso a nadie de inventar nada. Das miñas palabras non poderá dicir vostede que eu non se invente nada. Eu simplemente dixen o que dixen. Digo que estes datos salen agregados de todo. Desde logo, que a situación é difícil, sí, que se pode facer unha xestión conxunta e ademais con estes dous pares, como ben dice Marcos, procuraremos botarlle e coselos ben para que non se descosan e non se despeguen, que se vai a mellorar, sí, que se pode seguir mellorando e negociando para anos vindeiros, sí, que desde logo contan, e ademais Marcos sabio, porque había vontade de boa parte do resto da flota de botar un cabo, sí. Bueno, pues con esa situación se pode mellorar. E eu creo que por aí debemos ir. Moi ben, gracias de verdade por dar a cara, por dar a cara. Consellería do Mar a través do xefe do gabinete. Moitas grazas. Ata logo. Moitas gracias a vostedes. Las noticias. La una medio